A Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, a través de Augas de Galicia, está a executar actuacións de limpeza e conservación no río Coroño, ao seu paso polo concello de Boiro. Os traballos forman parte das tarefas de mantemento de tramos en áreas con risco potencial de inundacións. A Xunta de Galicia está a executar actuacións de limpeza e conservación no río Coroño, ao seu paso polo concello de Boiro. A Consellería de Infraestructuras e Mobilidade persegue a mellora dos leitos fluviais para acadar condicións naturais do ecosistema que favorezan os aspectos medioambientais e de uso social na contorna do río. As actuacións levanse a cabo nos treitos interurbanos deste regose río e forman parte dos traballos de mantemento de tramos en áreas con risco potencial significativo de inundacións, centrándose na retirada de árbores e polas caídas en madeira morta na calne e roza selectiva. Unha vez finalizadas estas actuacións, Os tres regos e o río quedarán despexados de maleza, posibilitando así a circulación fluida das súas augas. Augas de Galicia desenvolve estas accións no marco do programa de mantemento, conservación e mellora do dominio público hidráulico das bacias de Galicia Costa, no ámbito territorial Galicia Centro e as súas zonas de acceso protección. Mediante este tipo de traballos, a Xunta ten como objetivo a mellora dos leitos fluviais para acadar condicións naturais do ecosistema, que favorezan os aspectos medioambientais e de uso social na contorna do río